Ves, por algo non puxeron cartéis, xa nos avisa a muller, díxenlle. Estás moi subida a ti, non? Creo que estás tan empachada de ego pola historia esta de que te recoñece o sistema que non te decatas do perigo que estamos correndo. Rifou un froilán paternalista. Igual é que xa estou afeita e comezo a disfrutar dun pouco de calma. Rosmei mentras entraba na sala de control. Froilán pensou nuns segundos, apurou o paso antes de que as portas se pechasen diante dele. Na sala de control tampouco había xente, só silencio. De novo, silencio. Onde está a xente? Preguntei en alto falando con Froilán. Que xente? Preguntou unha voz de muller. Hostia, a tipa esta outra vez. Díxenlle en baixo a Froilán. Froilán contivo a risa. O nivel de electricidade estática é moi elevado. Pode perxudicar os seus organismos, dixo a muller. Froilán fixo un esforzo por non rirse. De que vas? Antes dixéchesme que non era perigoso e que viñase aquí se quería facer comprobacións, ladreille. Antes cando? Respondiu a voz de muller. Desespereime, sentí unha necesidade imperiosa de golpear aquela masa electrónica ca única cadeira que había en toda a sala, ata que os cables quedasen á vista e tirar deles para desactivar cas miñas propias mans toda aquela merda. Froilán partíase, non dicía nada, pero partíase. Nin para min miraba porque non aguantaba ca risa. O meu nome é Rita, dixen de mal xenio. Rita, ten que abandonar a sala a maior brevidade. O nivel de electricidade estática pode afectar o seu organismo. Repetía a condenada voz. Non me digas que non é para matala, desespereime. Froilán miraba de redor, buscaba algo, achegouse á mesa onde estaba a cadeira, mirou con atención os botóns. Creo que é este, dixo en alto mentras lle botaba a man a un pequeno interruptor. Pero tampouco lle fixo falta confirmación. En canto a pequena tecla baixou, comezou a soar unha alarma ensordecedora e irritante. De súpeto os pasos e o barullo de xente que botáramos de menos desde que nos erguéramos, miña cara nos, máis como ameaza que como a idílica melodía de fondo. Que fixeches? Abalanceime sobre o escritorio para ver que era aquela tecla malvada. Darlle un pouco de vida a isto, era demasiado fácil. Soltou un froilán terrorífico. Que é esa tecla? Non dicías que non sabías máis que de emisoras a lanchas? Que coño fixeches? Eu, histérica. Froilán non ría, pero tampouco representaba arrepentimento. Acheguei-me máis para ler o que poñía no letreiro. Non o entendín, estaba escrito no mesmo idioma estranxeiro da outra sala, ou iso me pareciu. Ti entendes esta lingua, verdade? Pregunteille. O barullo achegábase. Sí, dixo tan tranquilo. Que pon aí? Interroguei. Pon control automático, respondiu. Desactivei o control automático. A máquina pode ser sofisticada, pero a programación non o é. Cada vez que a máquina atopa unha resposta non registrada, entra nun bucle. Con este despregue tecnolóxico, debería interactuar case como unha persoa. Home, igual dentro duns anos, xustifiquei. As máquinas son modernas, estou xo dicindo eu, o eu do futuro. A programación tamén debería ser, insistía Froilán. Seguramente mataron a quen o tiña que programar antes de que rematase, coñecéndoos, deducín. Bueno, pois agora imos comprobar que tal vai a túa inmunidade no goberno vermello. Rindo claramente. Diante da porta detivose o ruído atronador que resoaba no corredor. Agardei aterrada, contendo a respiración, a que as portas abrisen, a punto de agarrarme do brazo de Froilán, case querendo agacharme detrás del, case querendo o de escudo. El noto uno, contiña a risa. Que fan vostedes aquí? Preguntou un home exixente. Froilán arrimouse a un lado para deixarme soa fronte a respostas. Inspeccionando as instalacións, respondiu a miña inseguridade. E así volviu o silencio, a horda de xente con bata branca que seguía ao primeiro home en cruzar a porta calou. Os pasos deixaron de soar e o silencio volviu de novo. Ten sentido, por iso desactivaron o control automático. Díxolle unha rapaza con gafas ao home exixente. Non se nos informou de ningunha inspección, investigaba o home. Por suposto que non, dixen. Froilán mirábame vendo unha gata renovar as sete vidas. Home, é unha inspección, díxolle a rapaza. Claro, claro, claudicou o home. Froilán case me admiraba.